De entender que a nós nos parece escandaloso. Nos parece escandaloso que se poida, saldar esta cuestión de con saída de directivos, vamos, na situación que temos en xeral, dende logo, pero na situación da Caixa en particular, con unhas indemnizacións millonarias. Perfecto. Pero dito eso, volvo a insistir. Si as cobran, é porque alguén lle permite que as cobre. Claro. Porque a cousa é así. E quen lle permite que as cobren? Pois, dende logo, todos aqueles que tiñan que ter exercido control sobre esta cuestión. O Banco de España, vale, o Banco de España. E o señor presidente da Xunta? E volvemos ao mismo. E o señor presidente da Xunta, entón, que facía cando avalaba todos os cambios que se produciron a nivel directivo, un detrás de outro? Que facía o señor presidente da Xunta cando asinou a Constitución do Banco? Ou non asinou o señor presidente da Xunta? E o fixo, esa asinatura fixo, pois en estas condicións das que falamos. Un saindo, indemnizados multimillonariamente, outros quedando, tamén con indemnizacións ou salarios ou prebendas multimillonarias, e volvo a decir, e a cambio da saída de uns, con indemnizacións multimillonarias, fichases outra vez multimillonarios. Pois, efectivamente, hai a responsabilidade que lle compete aos xestores, pero eu creo que o que non podemos, porque senón non aprenderemos, e porque senón non poderemos corregir as cousas, é eludir que por riba deso hai quen llo permite. E quen llo permite, en primeiro lugar, aquí é o presidente da Xunta, o señor Núñez Feijóo. E así de meridiano, e así de claro, non?